Bo día, somos un grupo de cuarto da ESO e hoxe imos falar de algúns membros do profesorado e alumnado que durante estes 75 anos pasaron polo instituto. Ola, son Lema e vou falar sobre Fernando Pereiro Carreiro, que gustáballe todo o relacionado coa educación física, que aconsexaba según o caso das cualidades e o perfil de cada un para a adaptación que podía ser nun futuro. Como no caso de Luis Villar, Fernando Rodilla, José Juan San Román, que os tres chegaron a ser xogadores do Real Club Celta de Vigo, que Fernando era un hombre de carácter afable que sempre respondía cun sorriso aos seus alumnos. Eu son Marcos e vou falar sobre Gonzalo Álvarez Pesada. Foi un profesor de debuxo lineal neste instituto, materia cal era nova para todos os alumnos de terceiro e quinto de bacharelato. Nesta materia tiña que resolver problemas matemáticos e saber inscribir polígonos en circunferencias. Gonzalo era un home serio, traballador que sempre axudaba os seus alumnos. Ademais, foi alcalde de Tui, que era a súa cidade natal. Ola, son Sandra e vou falar de Bernardo Xosé Rodríguez. Pasou a súa infancia en Vigo e estudou no Instituto Santa Irene. Cando rematou, estudou magisterio, mais non chegou a exercer, senón que se dedicou ás súas dúas grandes paixón, o fútbol e a música. Gravou varios discos como solista. Hoxe en día seguen recordándose. Nos anos 80 incorporouse ao grupo A Roda. Entregouse en corpo e alma. Acostumaba a comentar que a música sempre lle deu máis ca el a ela. Ola, son Lucía e vou falar sobre Leónides de Carlos Ardanaz. Foi mestre navarro de filosofía en preuniversitario. Cursou os seus estudos de filosofía e letras en Madrid. Ademais, obtivo por oposición a praza de catedrático de filosofía neste instituto. E tamén foi director desde 1986. O claustro daquela época axudaba a consolidar unha forma de entender o ensino que permitiu un servizo público de calidade. Isto reflicte o espírito do Santa Irene, que se basea en 3 piares. A liberdade crea responsabilidade, o saber é único, indivisible e total, e o respecto por todos os pensamentos e a procura de excelencia. Así, todos os seus alumnos din que foi un mestre de carácter, pero moi amable e axudaba a xente. Gozaban moito das clases de antigos filósofos. Tristemente, deixounos no ano 2002 moi novo. Posteriormente, rendeuselle unha homenaxe a que acudiron persoas como Ferrín, e na entrada do Paraninfo colocouse unha placa co seu nome. Eu son Andrea e vou falar de José Luis Villar Barreiro. Finalizados os seus estudos de bacharelato, dedicouse de forma profesional ao fútbol, ligado sempre ao Real Club Celta de Vigo. Con só 18 anos, debutou na tempada de 1967-68 en segunda división e retirouse na tempada de 1979-80. Nesas 13 tempadas interrompidas, xogou 5 en segunda división e 8 en primeira. No ano 1974, anticipándose o momento de colgar as botas, empezou a compaxinar o fútbol cunha empresa familiar, que acabou dirixindo ata chegar a hora da súa xubilación. Ata aquí o noso traballo e agardamos que vos gustase. Adeus.